Pedro Sánchez continuará a fronte do Goberno do Estado, así anunciou esta mañá nun discurso no que fixo finca pena a ausencia de rechenerar a democracia. He decidido seguir, seguir con máis forzas si cabe al frente de la presidencia del Goberno de España. Esta decisión non supone un punto e seguido, é un punto e aparte, se lo garantizo. Por iso, asumo ante ustedes mi compromiso de trabajar sin descanso con firmeza e con serenidade por la regeneración pendiente de nuestra democracia e por o avance e la consolidación de derechos e de libertades. Deste xeito, Pedro Sánchez anunciou a súa continuidade ao fronte do Executivo Nacional. O pasado mercurio, o presidente do Goberno comunicaba a través dunha carta que se tomaba cinco días de reflexión logo da imputación da súa muller Begoña Gómez por supostos delitos de tráfico de influencias e corrupción. Oxe Sánchez comunicou a súa intención de seguir o fronte do goberno de España para poñer fin o que definiu de política da vergonza. Porque isto non va del destino de un dirigente particular. Eso es lo de menos. Se trata de decidir que tipo de sociedad queremos ser. E creo que o noso país necesita hacer esta reflexión colectiva. De hecho, durante estes cinco días já hemos comenzado a hacerla. Unha reflexión colectiva que abra paso á limpieza a la regeneración, al juego limpio. Llevamos demasiado tiempo dejando que el fango colonice impunemente la vida política. Sánchez afirmó en una sua intervención que doy vivir esa situación he definido de ataque indiscriminado odio y e falsidad a manobra de descrédito de aquel y e a su familia están a ser víctimas. Esto nada tiene que ver con el legítimo debate entre opciones políticas. Tiene que ver con, con las reglas del juego. Si consentimos que los bulos deliberados dirigen o dirijan el debate político, si obligamos a las víctimas de esas mentiras a tener que demostrar su inocencia en contra de la regla más elemental de nuestro Estado de Derecho, si permitimos que se vuelva a relegar el papel de la mujer al ámbito doméstico teniendo que sacrificar su carrera profesional en beneficio de la de su marido, si en definitiva permitimos que la sin razón se convierta en rutina, la consecuencia será que habremos hecho un daño irreparable a nuestra democracia. E apuntou que confundir a liberdade de expresión con liberdade de difamación é unha perversión democrática de desastrosas consecuencias. O presidente do goberno agradeceu as mostras de apoio recibidas nos últimos días, algo que sinalou a xudou a dar o paso de continuar. Mi mujer e yo sabemos que esta campaña de descrédito non parará. Llevamos 10 años sufriéndola. Es grave, pero no es lo máis relevante. Podemos con ella. Lo importante, lo verdaderamente trascendente es que queremos agradecer de corazón las muestras de solidaridad y de empatía que hemos recibido. O delegado do goberno en Galicia, Pedro Blanco, agradeceu de a Sánchez esta decisión que definiu de fundamental para evitar que a estratexia da dereita e da ultradereita conseguieran o seu obxectivo. É unha decisión eu creo que valente, acertada e, e sobre todo eu creo que, como el decía, este é un punto e aparte. Eu creo que o que nos fixo foi ni máis ni menos que tratar de valorar se si en política vale todo, se si a política é unha cuestión absolutamente distinta á moralidade, á ética ou ao propio eh, o político non é un ser humano e creo que estes días tamén serviron para que todos nos daramos contas e para, de algún xeito, interiorizar que política, ética e xusticia teñen que ir necesariamente ligadas e que político, persoa, ser humano, familia, intimidade tamén teñen que ir ligadas.